E ao final vemos que o que queda son dous bandos irreconciliables, o de Villares, que fracturou o partido en dous en menos de 2 anos, e o bando dos alcaldes das Mareas, que perderon nun intento de tumbar ao señor Villares, perderon a batalla, e eu creo que esa derrota pode ser un preludio claro do que lles pode acontecer nas eleccións municipais de maio de 2019. Vendo isto, a maior incógnita que nos depara o inicio do ano 2019 é saber cando se vai crear o grupo mixto no Parlamento de Galicia, que dará saída á metade do grupo frente a outra metade que quedará co señor Villares, ou quen sabe se será o propio Villares o que marchará ao grupo mixto con os que o queiran acompañar, se é que a estas alturas alguén o quere acompañar. E mentres Galicia camiña nesta senda de estabilidade, nesta senda de crecemento que caracteriza ao goberno do Partido Popular e de Alberto Núñez Feijóo, enfrente o que temos é unha oposición que pecha este ano 2018 máis débil, máis enfrentada e con menos proxectos para Galicia. O ano 2019 vai comezar cunhas mareas de Podemos ao borde da implosión, ao borde da desaparición, cun PSDG-PSOE en descomposición e cun suposto líder que lle ten medo ao Parlamento e que todos os días di que vai ir, pero que non sabe cando, non o ten moi claro, e un bloque nacionalista galego abrazado ás faccións máis radicais do independentismo vasco e do independentismo catalán. Termina. Despedimos este ano 2010 da acción política. Nós traballamos todos os días para ter unha sanidade. Vivimos a designación da maioría dos Galicia e claro que hai que incorporar melloras. Proba diso é que hai representantes políticos que fixeron da mentira censura contra o goberno lexítimo de Mariano Rajoy, a oposición tratando de facer política con algo que debería